Gaza, o eco dos esquecidos, é o título da nova exposición que xa se pode ver no Pazo de San Marcos. O presidente da Deputación, José Tomé, inaugurou esta mostra de fotoxornalismo que documenta o drama humanitario na Franxa de Gaza a través das olladas de 3 reporteiros gráficos gazatíes. Falan con crudeza, son moi duras, son crudas, a cruda realidade, pero tamén falan da verdade. Estas fotos non son trucadas, son fotos que representan unha realidade dun momento e mostran o impacto dunha crise humanitaria que non pode deixarnos indiferentes, porque as vidas todas valen o mesmo. A exposición componse por 26 fotografías e vídeos testemuñais dos fotoxornalistas, unha mirada íntima, directa e profundamente impactante sobre a vida cotidiana Franxa de Gaza, marcada polo asedio, a destrución e a resistencia da súa poboación civil. Estruturada en 4 bloques temáticos, a mostra ofrece ao visitante unha visión integral do conflito. Unha exposición feita por fotografías de primeira man de 3 fotoxornalistas palestinos que colleron as súas cámaras e que intentaron documentar e intentan que o resto vexamos. Isto é importante para nós, poder mostrar o que a xente, a cidadanía de Lugo, poida vir por aquí, poida ver un pequeno exemplo e non do peor que está ali pasando, pero iso facedevos unha idea de que no día de onte morreu xente, mañá morre xente, e se non se resolve pronto, pois iso, a situación vai a ser moi mal. A iniciativa expositiva complétase cun ciclo de cine euroárabe, Amal en Ruta Lugo 2025, que traerá cada martes ao Salón de Actos da Deputación o mellor cine árabe de actualidade e de xeito gratuito.